Estou aquí esconchando as últimas lentellas da colleita deste ano, pero acabo de ver aquí unha cousa que vos quería explicar por se vos sirve o consello. Este é un tipo de fava especial que teño eu, pero este consello valevos para calquera tipo de fava que queirades gardar. Eu sempre recomendo gardalas no congelador, sexan tiernas ou sexan secas, porque poden ter jurujullo e nós non lle vamos a ver. E a única maneira eficiente de matar o jurujullo é congelándoas. Sean para comer ou sean para gardar para a semente, para plantar para o ano que ven, se vedes que algunha delas empeza a botar un pequeniño gomo, esta non vos vai a valer para nacer, porque este germen non o podemos frenar de ninguna maneira. Unha vez que comenzou o germen na nentella, non o podemos frenar. Se nós congelamos esta nentella, así vai a morrer. O sea, cando a saquemos non vai a valer para sementar. E tampouco vos recomendo gardala para comer, porque o germen xa está aí feito e endurece un pouquiño a fava. Pois o que facemos é esa, desbotala.